Transportistas de Galicia e Asturias suspenden o servizo a ENCE. A Asociación Vieiros, Unidade Galega de Transportistas, tomou esta decisión debido, segundo din, a unha drástica reducción das tarifas. A medida aplicarase tanto no referente á fábrica en Lourizán como á pasteira de Navia. Que tal, saúdos dende Vieiros? Instan a empresa a convocar unha mesa de negociación na procura dunha solución. Vémolo de contado despois dos titulares. O monumento en lembranza das víctimas do franquismo, inaugurado en Cabo de Cruz hai menos dun mes, foi obxecto dun acto vandálico. Na mañá deste domingo, o monolito co nome dos 18 boirenses represaliados durante a ditadura apareceu cuberto de pintura. A Deputación de Pontevedra chegará 900.000 euros para a construción do Centro de Talasoterapia do Terrón en Vilanova. Son fondos que proveñen do Plan Extra. Esta mañá o presidente provincial e o alcalde asinaron o convenio para este financiamento. O Concello de Noia avanza na elaboración do seu plan integral de mobilidade coa peonalización do primeiro treito da corredoira como primeiro paso. O resto da vía reabrirase o tráfico limitado a 20 km/h e de 10 da mañá ás 10 da noite, dando prioridade ao tránsito peonil. O mes de novembro volve o Ponte de Tapas a Pontevedra. 27 establecementos competirán para que as súas propostas sexan escollidas como as gañadoras. Repiten as tres categorías: tapa tradicional, creativa e cócteles. O público decidirá a tapa Pontevedra, mentres que o xurado profesional decidirá as tres propostas gañadoras. E arranca a tempada de magostos. Un dos máis madrugadores da nosa contorna foi o que organizaron esta fin de semana en Ribadumia. O encontro foi todo un éxito, esgotándose axiña as castañas. Dentro duns minutos tamén falaremos da programación do Samaín, que arranca este sábado en Ribeira. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Transportistas de Galicia e Asturias suspenden o servizo a ENCE. A Asociación Vieiros, Unidade Galega de Transportistas, tomou esta decisión debido, segundo din, a unha drástica reducción das tarifas. O colectivo agrupa 300 PMs e autónomos do sector. A medida aplicarase tanto no referente á fábrica da pasteira en Lourizán como a de Navia, froito dunha asemblea celebrada en Asturias o pasado día 23. Dende o colectivo acusan a ENCE de impor de modo unilateral e abusivo unha drástica reducción das tarifas polos servizos de transporte e abastecemento de madeira do monte ás súas fábricas. Nun comunicado explican que esta baixada oscila entre un mínimo dun 5% e un máximo dun 11% en función das rutas e dos percorridos. Ante este escenario, dende Vieiros instan a empresa a convocar unha mesa de negociación na procura dunha solución. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirma a sentenza da sección primeira da Audiencia Provincial da Coruña, na que absolveu a un home acusado de agredir a outro á saída dun bar en Noia en 2021. Os maxistrados rexeitan o recurso presentado pola defensa, que alegou erro na valoración da proba, pois indican que na resolución da audiencia recóllense razoamentos obxectivos e coherentes. Durante o xuizo, os testemuños levados polas dúas partes ofreceron relatos contradictorios, polo que non quedou probado que o acusado fora o autor da agresión. Aínda así, a sentenza non é firme e cabe recurso de apelación ante o Tribunal Supremo. O monumento en lembranza das víctimas do franquismo, inaugurado en Cabo de Cruz hai menos dun mes, foi obxecto dun acto vandálico. Na mañá do domingo, o monolito co nome dos 18 boirenses represaliados durante a ditadura apareceu cuberto de pintura. Malia que o Concello xa cometeu as tarefas de limpeza, esta mañá aínda eran visibles algúns restos sobre o pedestal nos que se asenta esta peza. A Asociación Cultural Agamela, promotora desta escultura, condenou os
os feitos por tratarse non só dun ataque ao mobiliario urbano, senón tamén contra un símbolo da memoria, a xustiza e a dignidade. Os feitos xa foron denunciados ante a Garda Civil, que iniciou unha investigación para dar cos autores. Bueno, e anuncio do Concello de Vilagarcía de incrementar o recibo do lixo das vivendas de uso turístico ten resposta xa dende a Viturga. O colectivo de vivendas turísticas anuncia medidas legais contra o cambio na ordenanza que, denuncia a entidade, supón multiplicar máis do dobre o recibo. Unha medida que, din, carece de ningún estudo técnico. Ata o momento, este tipo de aloxamentos pagaban unha cantidade ao ano en función do número de habitacións, 27,72 euros por cada unha. Agora, cada vivenda de uso turístico pasará a ter un fixo de 129,56 euros, como a vivenda habitual de calquera familia, máis unha variable de 6,50 por cada unha das prazas rexistradas. Dende a Viturga acusan o alcalde de Vilagarcía de claudicar ante o BNG, xa que esta medida forma parte do acordo para que os nacionalistas apoien os presupostos da cidade. Dende o Concello, entretanto, responden a Viturga apuntando que é unha medida semellante ás que se teñen tomado noutros municipios. Considerana case simbólica, lembrando que as vivendas de uso turístico son unha actividade económica, ademais cunha elevada incidencia en Vilagarcía. A Deputación de Pontevedra chegará 900.000 euros para a construción do Centro de Talasoterapia do Terrón, en Vilanova. Son fondos que proveñen do plan extra que moviliza en total 38 millóns de euros entre os concellos de menos de 50.000 habitantes para proxectos estratéxicos. Esta mañá, o presidente provincial e o alcalde asinaron o convenio para este financiamento. Estamos moi contentos. Es un proyecto total de 5 millones de euros. Los fondos europeos que el otro día anunciamos también van para ahí, lo que garantiza en este momento ya la viabilidad total y absoluta del proyecto hasta su ejecución final. 5 millones de euros y será pues el primera piscina y centro de talasoterapia, el primer spa público de Agua del Mar, que yo sepa, de la provincia de Pontevedra. Un proxecto vinculado á saúde, desde o momento en que hai aproveitamento de augas de mar, con todo tipo de tratamentos para o corpo, e que nos vai a situar a nivel de provincia, pois nesa mellora todavía se cabe maior. Desde o momento en que vamos os visitantes e veciños van a dispoñer dunha instalación pública, neste caso de titularidade municipal, para o disfrute e para eso que estamos a... O proxecto do Terrón deseña un espazo que agrupa nunha zona de equipamentos deportivos a creación dun centro de talasoterapia e unha instalación deportiva anexa. A obra contempla a execución dunha edificación de 3 plantas que estará dotada cun vaso de recreo e con outro de chapoteo, así como unha sala multiusos, unha zona de vestiarios e unha zona de recepción. Trátase dunha iniciativa estratéxica e un proxecto complexo, pero que o Concello botará man doutros plans de cooperación do organismo provincial, sumando en total 1,8 millóns de euros de fondos da Deputación a un proxecto que, calcula Durán, roldará os 5 millóns de euros. O Centro de Talasoterapia é un bello proxecto pendente dende hai case 20 anos en Vilanova. O Concello de Noia avanza na elaboración do seu plan integral de mobilidade coa peonalización do primeiro treito da Corredoira como primeiro paso. O resto da vía reabrirase o tráfico limitado a 20 km por hora e de 8 da mañá a 10 da noite, dando prioridade ao tránsito peonil. A primeira das medidas de cara á implantación do Plan de Mobilidade Integral do Concello de Noia xa está en marcha. O novo goberno aposta pola peonalización do primeiro treito da rúa Luís Cadarso, permitindo exclusivamente o acceso a residentes ou negocios. Unha das primeiras medidas que vai a ser a peonalización do primeiro tramo da Corredoira. Entre a Carreiriña e o primeiro cruce vai a estar restringido aos vehículos para que os usuarios da biblioteca, os usuarios de outros servicios e edificios que hai ali, pois efectivamente poidan transitar con seguridade.
Como medida provisional, reabrirase o tránsito rodado o resto da corredoira, favorecendo a mobilidade cara ao sur do municipio. Permitirase únicamente o acceso de vehículos polo día, entre as 8 da mañá e as 10 da noite, e cunha velocidade limitada a 20 km por hora. Hoxe damos un paso máis, como indicamos, que é a peatonalización do primeiro tramo da corredoira, o que é a zona da Casa da Cultura, que só vai estar permitido o acceso moi limitado a determinados vehículos a residentes ou a negocios, e de forma transitoria abrimos o tráfico pola Rúa Santísima Trinidad para dar acceso á zona sur de Noia, a zona de San Lázaro, que era algo que tamén estaba moi demandado e que abrimos de unha forma provisional, mentre non se trace definitivamente o plan de mobilidade que anunciamos, e con unhas restriccións moi importantes para que tamén se vexan mínimamente afectados os residentes desta zona, que é limitar o tránsito, por exemplo, nunha franxa horaria dende as 10 da noite ás 8 da mañá. Nestes primeiros días, a Policía Local realizará unha campaña especial de vixilancia para informar os condutores dos cambios circulatorios e controlar que se respeten as novas medidas. Trátase de medidas transitorias á espera de elaborar un plan de protección do casco histórico. Seguimos agora en Boiro. Ali o Executivo local está a executar estes días diversas obras de mellora no Parque Empresarial de Espiñeira. Ademais da reforma de varios viais, a actuación inclúe tamén o acondicionamento de varios aparcadoiros públicos. O alcalde e o tenente de alcalde visitaban as obras de acondicionamento de diversos espazos que se están a executar actualmente no polígono industrial de Espiñeira. A actuación, cun orzamento que ascende a preto dos 137.000 euros, contempla a mellora de varios accesos ao parque empresarial e o asfaltado de 2 aparcamentos públicos. A mellora de 2 aparcamentos que van a ser públicos para un polígono que está xa moi colmatado de empresas e sempre fan falta plazas de aparcamento, así nos lo transmiten os empresarios, e vamos a decentar dúas zonas de aparcamento, aparte de construir 2 viales tamén de acceso ás parcelas municipales e outro tamén que lle vai dar servicio a algunha nave que en este momento non está decentado como ten que estar. E tamén se vai a mellorar a seguridade vial con marcado das líneas novas na fase 2 do polígono. Unhas obras que, polo que estamos a ver, estánse a executar en tempo rápido e esperamos que estén executadas, se o tempo non o permite, nas próximas semanas van a estar rematadas xa. Unhas obras que teñen un importe total de 137.000 euros e que, contamos con que lle den o servicio que os empresarios esperan. Dende o Concello destacaron a importancia desta actuación, que se suma a outras levadas a cabo nos últimos anos no parque empresarial. Que levamos invertido nestes últimos anos unha cantidad importante de diñeiro na mellora das infraestructuras en general, de todo tipo, e que sempre contamos ca financiación por parte da Xunta de Galicia con 80% e o 20% que está poñendo o Concello. A parte desta subvención que ven específica para a mellora de polígonos, dentro do Concello tamén estamos facendo con fondos propios tamén as melloras e os mantenimientos que van sendo necesarios neste polígono, así como o tema de vigilancia, o mantenimento de zonas aserranadas, e estamos vendo como estes últimos anos este polígono mellorou moitísimo. E o Concello de Ribeira agarda que a nova nave do Clube de Remo de Aguiño estea rematada en marzo. Dende o Executivo mantiveron xa varias reunións coa empresa para axilizar os traballos que permitan rematar ao longo do mes de novembro a estrutura exterior. O novo Centro de Deportes Náuticos que se está a construir no Porto de Aguiño podería ser unha realidade no primeiro trimestre de 2026. Esta é a intención do novo Goberno de Ribeira, que xa mantivo un encontro de traballo con responsables da empresa para desbloquear o proxecto. As obras da instalación exterior levan semanas paradas á espera dunhas estruturas de formigón prefabricadas que previsiblemente chegarán esta mesma semana. Unha vez concluída e pechada a nave, poderán comezar os traballos no interior, coa previsión de que estean rematados no mes de marzo. Estimamos, sendo realistas, porque sabemos cal é a problemática en moitos casos hoxe das empresas de construción, que nos primeiros días do mes de marzo, nas primeiras semanas do mes de marzo, a obra poida estar rematada. Teño que decir que o encontro foi cordial e, dende logo, que quixemos reactivar unha obra que leva moito tempo parada, unha obra que ven con un modificado aprobado fai un mes. Sabemos que dende a data en que se aproba un modificado hai 3 meses para rematar esa obra. Esta obra tería que estar rematada no mes de decembro. O
O modificado asinouse no mes de setembro, se mal non recordo, e, polo tanto, sigue sin moverse. Nos pedimos á empresa que pida esa prórroga para poder chegar ao final da obra sin ter maiores problemas. O proxecto sufriu un importante retraso con respecto aos prazos iniciais ante os problemas no terreo que obrigaron a realizar un modificado para acometer unha mellor cimentación. A alcaldesa responsabilizou o anterior executivo de non ter axilizado este procedemento administrativo, sen custo, polo que a demora na execución da obra foi aínda maior. Este modificado estivo sen realizarse dende o mes de febreiro aproximadamente hasta setembro. Estamos falando dun modificado estrutural a coste cero e, polo tanto, creemos que aí sí hubo unha deixadez de funcións á hora de prestarlle atención a unha obra, como digo, tan relevante e que leva moito tempo esperando a ser reactivada. Polo tanto, nós neste caso collemos esta nova modificación do contrato, como digo, e vamos a esperar que se teñan en conta estes plazos marcados a semana pasada e nos que agardamos que se vayan dando pasos cara adiante, nos que tamén teremos unha xuntanza co Club de Remo con quenes xa falamos para poder tamén poñer ao día cales serán as necesidades despois dotacionais de equipamento. A este respecto, a entrada en funcionamento do centro demorarase aínda máis, posto que é preciso equipala e buscar financiamento para mobiliario e material. E cambiamos de asunto, comeza o despregamento dos colectores de recollida de aceite usado nas parroquias de Pontevedra. Hoxe instaláronse os dous primeiros en Lérez e en Cerponzóns. Hoxe a colocación do primeiro dos contedores dos colectores de aceite usado nas parroquias do rural. O seguinte vai ser en Cerponzóns e logo en función do que considere tanto a empresa como as mulleres colleiteiras, que son os que levan a cabo este interesante proxecto, pois se colocará no resto das parroquias nas ubicacións precisamente que foron escollidas polas asociacións veciñais. Estes novos colectores no rural complementan os xa instalados no mercado que responden a unha demanda preexistente nesa zona. Como mostra da necesidade deste servizo, no mercado de abastos recolleronse máis de 230 litros de aceite usado dende a súa colocación a comezos de outubro. En total son 32 os colectores que se repartirán polo concello, tanto da área urbana como do rural. Este servizo correrá a cargo da Cooperativa de Traballo Social Mulleres Colleiteiras. Elas encargaránse da recollida e xestión deste aceite usado, tarefa na que traballan dende hai 10 anos en diferentes concellos galegos. Cabe destacar que este aceite será tratado para despois pasar a mans de empresas que o converterán en combustible renovable. De entrada, a intención é realizar a recollida unha vez á semana. Mulleres Colleiteiras é unha cooperativa que destaca polo seu impacto social. Xera emprego para persoas vulnerables ou en exclusión social. Ademais, o 99% das súas 8 traballadoras son mulleres xitanas. Bueno, xa sabíamos que a terceira edición da carreira de Leo fora todo un éxito en canto a participación, pero hoxe tamén lles podemos contar que foi un éxito en canto a recadación, porque conseguiron xuntar case 40.000 euros para destinar a investigación contra as enfermidades raras. Ampliamos despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Concellería de Promoción Económica da Pobra vai celebrar este martes unha xuntanza cos comerciantes do municipio para analizar con eles a que será a vindeira campaña de Nadal. O encontro vai ser ás 8:30 no auditorio da Biblioteca Municipal. A Concellería de Promoción Económica que dirixe Amparo Cerecedo traballa xa na que será a próxima campaña comercial de Nadal. Por esta razón decidiu convocar a unha xuntanza de traballo ao sector comercial da localidade, entre os que se inclúen tamén os vendedores do mercado municipal. A reunión terá como a finalidade presentarlle as distintas actividades de dinamización que se levarán a cabo durante este período e recoller tamén as súas propostas e demandas. Nos vamos facerlle unhas propostas que non son pechadas, pero que si son o resultado do análise das que xa se fixeron o ano pasado, que tiveron éxito, porque tamén os veciños nos din cando empeza, non? Sobre todo nos está sorprendendo que xente, rapaces moi xóvenes, mozos e mozas, pois os din cando vamos a empezar cas fotos co recuncho señal de queso. Bueno, pois tuvo moita incidencia, unha incidencia moi positiva neles, pero como ben digo, vamos a presentar o que é a campaña
campaña de Nadal cunhas propostas que están abertas. Vai haber continuidade en algunhas e tamén vai haber algunha novedade en outras, porque incluso vamos dar cabida o que é a negocios de hostelería. Segundo explicou a propia concelleira, o Nadal é unha das épocas do ano nas que se produce un maior consumo, de aí a importancia deste tipo de reunións. Si é certo, que a campaña de Nadal, por moitísimas cuestións, é unha das momentos máis fortes, tanto a nivel de ventas, que se os teñen, como incluso a nivel da participación de toda a veciñanza, porque nós, é o obxectivo tamén deste Concello, non só de promoción económica, sino quitar un pouco o Nadal o que é a rúa e crear un pouco xunto con ese sector comercial e de hostelería un sentido de comunidade, que é a verdadeira esencia desas festas. A xuntanza será ás 8:30 no auditorio da Biblioteca Municipal. O mes de novembro volve o Ponte de Tapas a Pontevedra. Do día 5, 23, 27 establecementos competirán para que as súas propostas sexan escollidas como as gañadoras. Repiten as 3 categorías: tapa tradicional, creativa e cócteles. O público decidirá a tapa Pontevedra, mentres que o xurado profesional decidirá as 3 propostas gañadoras. Pontevedra volverá a buscar a súa mellor tapa. 27 establecementos competirán na edición deste 2025 do Ponte de Tapas. Eu creo que Pontevedra, no que se refire a hostelería e a gastronomía, ten a receta do éxito. Primeiro, utilizamos produtos de primeira calidade, porque Galiza calidade e eu nunca me cansarei de poñer o produto galego no lugar que se merece. Pero logo isto marida moi ben cos excelentes profesionais que temos e coa colaboración que sempre prestades ao Concello, especialmente ao Ponte de Tapas. O certame desenvolverase do día 5 ao 23 de novembro. Repetirán as categorías de anos anteriores: tapa tradicional con 16 propostas, tapa creativa con 12 e cócteles con 10. Solamente recordarvos que vamos a ter un xurado especializado que vai a escoller a mellor tapa creativa, a mellor tapa tradicional e o mellor cóctel. Bueno, en realidad, os 3 mellores propostas. E, como sempre, será o público quen vote que sabor representa máis a cidade, escollendo a tapa Pontevedra. Como novidade, este ano as elaboracións terán un prezo variable: 3,50 € de luns a xoves e 4 de venres a domingo na modalidade de tapa. Os cócteles custarán 6 €. Ademais, volve o pasaporte Ponte de Tapas. As 10 primeiras persoas que logren selar o pasaporte e o entreguen na Oficina Municipal de Turismo antes do 6 de decembro levarán premio. Premiamos as máis comilonas, sendo ou premiando os 10 primeiras persoas que logren selar o tapasporte, que é ese documento no que teremos todas as tapas e toda a información, con unha cea para 2 persoas valoradas en 60 € coas nos establecementos que eles escollan. O público tamén poderá optar a premios directos, 2 vales de 500 € cada un para gastar nos locais participantes. Un sorteo realizarás entre os cupóns de papel depositados nas urnas e outro entre as votacións realizadas a través da aplicación oficial do Ponte de Tapas. Entre todos os cupóns de votación sortearase un pack de produtos premium del Nogal. Por outra banda, Hijos de Ribera outorgará un premio a mellor maridaxe dunha tapa con caña de Estrella Galicia. O establecemento gañador recibirá o equivalente ao peso da persoa propietaria en produtos da marca e os clientes participarán nunha experiencia especial para 2 persoas en Mega, o Museo de Estrella Galicia. Imos con outra cita tamén en novembro no Concello de Pontevedra, que porá en marcha 2 proxectos relacionados coa memoria histórica. Son as Xornadas do Exilio Galego, coordinadas por Monse Fajardo, e o roteiro Mañá será outro día, da man de Maos Innovación Social. Para participar en ambas actividades é preciso inscribirse previamente. A memoria histórica terá o seu protagonismo en Pontevedra no mes de novembro. O Concello organiza 2 propostas centradas no exilio galego. O mes de novembro vai nos quedar moi ben centrado alrededor deste asunto tan importante este ano, porque, como sabedes, o noso Castelao, igual que outros moitos galegos e galegas, morreron no exilio sin poder volver á patria despois do golpe de Estado e a posterior represión que produciu o goberno franquista.
Os días 14 e 15 de novembro o Centro Social do Gorgullón acollerá xornadas centradas no exilio galego. Estarán coordinadas por Monse Fajardo, xornalista e especialista en memoria histórica. Participarán expertos na materia como o profesor Xosé Manuel Núñez Seixas, a activista Elvira Souto, Ramón Villares ou as pioneiras en investigación con perspectiva de xénero Carme Vidal e Nancy Pérez. Ter en conta outra perspectiva que para nós sempre é moi importante cando facemos memoria, non? De país, de clase e tamén de xénero. Entón falaremos de como vivían as mulleres galegas no exilio. Ademais, en novembro estrearase o roteiro Mañá será outro día. Será o sábado 15 ás 4:30 da tarde, logo das xornadas de memoria histórica. O día 22 contará con 2 sesións, ás 12 da mañá e ás 5 da tarde. Ademais, dentro do proxecto Pontevedra de Escrita, que xa fixemos o roteiro sobre poesía, tamén imos estrear neste mes de novembro o roteiro Mañá será outro día, que trata sobre a pegada do exilio en Pontevedra. Para participar tanto nas xornadas como no roteiro é preciso inscribirse. Pode facerse xa na web apuntate.pontevedra.gal. Arranca a campaña de Magostos, un dos máis madrugadores da nosa contorna foi o que organizaron esta fin de semana en Ribadumia. O encontro foi todo un éxito, esgotándose axiña as castañas. O menú completouse con rosca e chocolate. O Magosto tivo lugar na Carballeira de Ribadumia, organizado polo Concello. Ademais da parte gastronómica, o encontro incluiu tamén distintas actividades de animación e obradoiros para a rapazada. Tamén a actuación musical de Los Dinámicos. Ribeira quenta motores para celebrar o Samaín por todo o alto. O Concello e a Asociación Alfaia deseñaron un completo e terrorífico programa dirixido especialmente para os máis pequenos da casa. O sábado arrancarán as celebracións do Samaín de Ribeira co Festival de Alfaia, que subirá ao escenario a máis dun cento de nenos. O remate realizarán un desfile polas rúas de Ribeira, que concluirá na carpa da Praza de España, que alberga unha exposición de terror. Despois do festival faremos o desfile que, pola mala previsión do tempo, será un pouco máis curto, do previsto. Pero, que será maravilloso tamén. Despois, ás 7 da tarde, daremos comezo e inauguración á carpa municipal, onde veredes moitas novidades, monstruosas, agradables, desagradables, de moito medo, moitas novidades que van a ver este ano que seguramente a todo o público estou segura que lle vai encantar. Ademais destas actividades programadas principalmente para os cativos, que poderán gozar de animación na carpa ata o luns, o Concello deseñou tamén unha oferta máis ampla para público adulto. Por unha banda, a estrea de Santa Compaña de Fernando Cortizo o xoves 30 no Auditorio, así como a lectura dramatizada de Don Juan Tenorio, que o Grupo Municipal de Teatro preparou para o 1 de novembro. Dentro do Concello de Ribeira tamén pensamos na xente non tan cativa. Temos unha programación feita xa o día 30 con unha estrea que é a Santa Compaña de Fernando Cortizo, un galardoado director de cine galego, e se vai a estrenar no auditorio, na sala polivalente, no novo auditorio. Tamén continuando coa programación e ademais como unha novidade, en esta ocasión, o Grupo de Teatro Municipal de Ribeira tivo a ben facer unha peza especial de Don Juan Tenorio, de José Zorrilla, unha adaptación de unha obra teatralizada, que vai a ser unha lectura teatralizada, que é como unha novedade, digamos, aquí en Ribeira, non? Esta actividade prevista inicialmente para as 7 da tarde no cemiterio municipal trasladarase ao interior da igrexa parroquial por mor das malas previsións meteorolóxicas. O Banco de Alimentos vai celebrar o seu 30 aniversario cun concerto solidario en Pontevedra, unha velada musical que ten por obxectivo agradecer o apoio da sociedade á entidade e ao tempo seguir axudando as persoas máis vulnerables. A Coral Polifónica de Pontevedra e a Unidade de Música da Escola Naval Militar de Marín son as agrupacións que lle darán forma a este concerto, que vai ter lugar o 12 de novembro ás 8:30 do serán no auditorio de a Fundación en Pontevedra. A entidade
cidade cederá gratuitamente o seu auditorio e xestionará a venda de entradas a través da taquilla. As entradas xa están á venda con prezos de entre 20 e 25 euros. Tamén se habilitou unha fila cero a 10 euros para quen desexe colaborar, aínda que non poida existir o evento. Ten como obxectivo agradecer, sobre todo a sociedade, a axuda que durante estes 30 anos ven prestando ao Banco de Alimentos e esperamos que outros 30 se podan sumar sin problemas a estos que celebramos hoxe. Aproveitar para este concerto que sexa tamén unha maneira de axudar a xente que o necesita e a taquilla, a venta de entradas da taquilla que se vai a facer, pois a recaudación será íntegra para a compra de alimentos para axudar as persoas. Para a Fundación, como decía, é un placer, é unha obriga casi dentro da nosa filosofía, da nosa misión como entidade social que somos, de estar participando nesta iniciativa na que desde que arrancamos xa con Cultura por Alimentos, o que o Banco Provincial, concretamente en Pontevedra, levamos aportado xa máis de 10 toneladas de alimentos non perecedoiros. Bueno, a terceira edición da Carreira de Leo foi todo un éxito de participación e tamén de recadación. A organización anunciou que a proba conseguiu xuntar 40.000 euros para as enfermidades raras. Para facermonos unha idea, na primeira edición desta Carreira de Leo conseguiran xuntar 12.000 euros. Uns cartos agora, eses 40.000 euros que van ser repartidos a partes iguais entre a Asociación Española de Enfermos de Alexander e a entidade Duchenne Parent Project. A carreira e andaina solidaria tiveron lugar o pasado 5 de outubro, conseguindo congregar máis de 2.400 participantes. Pero a familia do pequeno Leo agardou ata este 25 de outubro para anunciar canto se conseguira recadar. Unha data moi especial porque este pasado sábado Leo tería feito 4 anos. A organización traballa xa na cuarta edición da carreira, un evento que máis alá da parte deportiva e solidaria estáse a transformar tamén nunha gran festa con multitude de propostas para vivir en familia, tal como explicaban os organizadores neste vídeo que estamos a ver, que fixeron público esta fin de semana para trasladar o seu agradecemento pola boa acollida da iniciativa. E seguimos con carreiras, agora coa Sinson 10K, unha das citas máis populares de referencia das que se celebran actualmente en Galicia, porque xa abriu o prazo de inscripción. Os interesados en participar nesta proba, que vai ter lugar o domingo 21 de decembro, xa poden anotarse a través da páxina web de M Sports. Dende a organización, que en breve agarda poder realizar a presentación oficial da carreira, agardase unha participación semellante á do ano anterior, na que se logrou reunir ese día a máis de 1.500 corredores, sumando todas as categorías. Os últimos gañadores da carreira foron Adrián Ben e Edimar Brea na categoría masculina e feminina, respectivamente. Pois así rematamos. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.